aquí en Galicia é a vaca charolesa, que din, Alba, que é moi obediente, unha das súas virtudes. Pois, compañeira, a verdade é que a min non me fan moito caso, non se deben de fiar moito de min, pero xa está de saber que aquí a Enrique, pois, xa son algo máis obedientes, aínda que Enrique ven pa aquí, claro, con comida na man, como non che van facer caso, non? Si, a mí fanme caso, o que pasa é que ignoran, a ti non te queren moito. Non me coñecen todavía. Todavía. Claro. É que estamos a dicir que esta maravillosa vaca francesa caracterízase precisamente porque é unha vaquiña moi mansa, moi obediente, non? Si, se dice que son nobles, porque non patean, non turran, son moi boas cas súas crías, son cariñosas, dan ben de mamar, e non escapan, son vacas que están aquí, dentro de 4 horas siguen estando aquí, non son aventureiras, non queren fuxir ni buscarse a vida. Ademais, adaptanse moi ben, non? O cual, pois, facilita moito o voso traballo. Sí, porque realmente veñen da zona de Francia que é parecida á zona de Galicia e adaptase perfectamente, sí. Claro, dicir, elas, se ti non lles dices hai que moverse pa ali ou pa lá, elas aquí están todo o día. Están todo o día, aquí botan un mes, e cada mira que vai aquí neste prado, pois aquí igual botan un mes, teñen agua, teñen pasto, e cando se acaba a comida van para outro prado. Supoño que esa é unha das principais razóns pola que ti decidiches empezar a criar este tipo de vaca. Sí, bueno, tamén pola carne, teñen a becerros con moita carne, de boa calidade, entonces, bueno, as vacas teñen que ser rentables, teñen que dar becerros que valgan para comer. Xa que falas, Enrique, dos becerros, teño entendido que estas vacas, os becerros son, digámoslo así, moi musculosos, entón teñen uns partos un pouquiño difíciles, Sí, non? bueno, entonces hai que mirar de inseminar as xuvencas, que son as primerizas, con unha semilla de fácil parto, incluso xa hai semilla sexada femia. O sea, ti xa elixes o que queres. Sí. Que maravilla eso. Pois unha semilla femia e sale unha femia nun 90% dos casos. Entón a femia pois xa ten máis facilidade de parto porque pesa uns 5 ou 10 kilos menos que o macho. Claro, pero se complica o parto, supoño que xa lle programades vos as cesáreas e todas esas cousas, non? Sí, bueno, vamos a ver, as vacas todas, como podes ver, teñen un collar. Se o collar se me avise cando a vaca está de parto. Se o parto é prolongado, que a vaca non dá parido, pois xa veño eu a axudala. Vale, pero non programamos os partos ni a cesáreas ni nada, iso é natural. Ten unha gestación de 9 meses e 15 días e hai que estar atento. Cando a vaca se pon de parto, pois mirar de axudar se fai falta. É dicir, dan traballo, pero pouquiño, non? Sí, agora que a informática e todo isto, pois bueno, teño as vacas geolocalizadas. Sei en cada momento onde están, o que están facendo, se están remoendo, se están deitadas, se están facendo, se están parindo. Entón, eu desde o móvil xa sei o que fan as vacas en cada momento e veño a axudalas se fai falla. E se non fai falla, pois non veño. Pois aquí están de maneira autónoma, que maravilla. Bueno, xa estamos a ver que ademais son ben fermosas así, ben blanquiñas, non? Sí, son ben blanquiñas e bueno, pois é a particularidade que teñen. Son blanquiñas, teñen cornos, pero mira, xa podedes ver que hai algúns xuvencas sin eles. Ves, hai unha aquí e outra aquí, xa nacen sin cornos. Pois dato curioso tamén. É unha ventaxe, que os cornos non fan falta para nada. Efectivamente, eso, aí está bendito. Pois, Enrique, moitas gracias, compañeros, e xa vedes que neste programa, pois cada día descubrimos unha raza de vaquiña nova, e aquí quedades con esta fermosa vaca charolesa. Serán obedientes, pero saben vostedes que están mirando a nosa cámara como dicindo que fai aquí o equipo do termómetro. Bueno, pois intentando averiguar máis cousiñas sobre esta raza, Bernardo. Imos descubrir máis dela. É unha raza originaria do centro de Francia, da rexión de Charolais, e é prezada pola súa carne de alta calidade, por ser unha carne magra, tenra, saborosa e con baixo contido en graxa. A súa cría remontase á Idade Media e nos seus inicios utilizábase como animal de tiro debido á forza que ten esta vaca. Para mellorar a calidade e rendemento da súa carne, tamén se cruza con frecuencia con outras razas, como por exemplo a limusina ou a Angus. Ata 1200 kilos poden chegar a pesar os machos e son fértiles e teñen unha alta taxa de semelgos, de partos semelgares. A súa pisada é suave e silenciosa, algo que valoran os gandeiros ao movelas en pastos mixtos ou tamén en zonas boscosas. Sinal de identidade é a súa pelaxe, de cor branco-crema, sen manchas, nin tampouco zonas escuras. Viaxa sen problema, pois está presente en máis de 70 países. Non hai dúbida de que é unha raza rústica que se adapta perfectamente a climas do máis variados. É común en España, en América Latina, os Estados Unidos, Australia e Europa do Leste. En Francia é tan representativa que hai restaurantes e mesmo roteiros turísticos
co seu nome. Tamén hai feiras gandeiras nas que protagonizan concursos de beleza bovina. Que se evalúa? Pois evalúase o seu porte impoñente, a súa musculatura densa e estrutura ósea. Fea non é normal que sexa tan premiada. Pois sí, a verdade é que é bonita e é significativo que Enrique, non, este veterinario de Boimorto co que estaba Alba, que é un home que sabe disto obviamente, que lle contaba, non, que el primeiro apostou pola cachena, pero que era moi rebelde e decidiu empezar a criar estas vacas. Que ademais son moi boas a hora de adaptarse, non? E ademais, como dicía, era unha climatoloxía, unhas condicións moi similares ás que se daban en Francia, que é de onde parte, non? Ademais, hai unha cosa que creo que é o único dato que non dixeron entre todos, que é que crecen moi rápido. Son 2,5 kg ao día. É dicir, o sea, eso estamos falando dunha produción de carne fantástica, ademais tendo en conta que ten moi pouca graxa, precisamente porque estes animais traballaban, non? O sea, no campo, eran animais que se utilizaban para o tiro, entón, pois, non teñen grasa, son todo Sí, prácticamente eso é moi músculo, importante non? porque é sinónimo de rentabilidade, claro. Efectivamente. Eso, Antón, por que te rías cando dicía o de rebelde? É que eso Antón empezou a rirse, non As sei cachenas por son qué. rebeldes. Todas as cachenas, querido, Que a vaca cachena é... é rebelde. É rebelde. Eu son fan da vaca cachena. Home, son preciosas, seguro. Porque E o da mundo súa fixo así. e da súa rebeldía. Bueno, e que Pero- che parecen estas? Son bonitas. Son mansas. Pero, bueno, a mí o que me chamou a atención é o veterinario este rapaz como ten todo estructurado, controlado xa por orden. É dicir, é un mundo novo, é dicir, todo o tema da... e que estamos vendo pois vacas de todo tipo, e todas son bonitas, e todas son productivas, e a un gustalle máis unha e outro, pero o importante é que estamos en Galicia xerando un I máis D máis I, non? Neste tema que é moi importante, e que somos unhos produtores, e isto hai que apoiálos. Absolutamente, porque iso sempre o destacamos cando imos estas explotacións gandeiras, que ao final o frente está a xente que coñece moi ben o animal, que rendemento lle pode sacar e por que apostar por un en concreto. Claro, eles fan unha listaxe de pros e contras e cada especie que me dá, non? E que traballo me dá e que vantaxes ten. E no caso da charolesa é que ten moitas vantaxes, todas as que el estaba comentando, e iso explica que nos últimos anos o padrón de charolesas que tiñamos en Galicia apenas había 80-90 e agora imos camiño das 300. E iso por que? Porque hai xente especializada detrás deste tipo de explotacións que saben o que necesitan e apostan por el. Sí, absolutamente. 12:32 minutos do mediodía.